Ribeira contará un Nadal máis co campamento para os máis pequenos e con diferentes obradoiros poderánse elaborar botes e botellas de Nadal, agasallos de cerámica ou decorar caixas de madeira. O Nadal está a petar xa na porta e, ainda que falta máis dun mes para a súa celebración, os turróns e as luces nas rúas recordan a súa inminente chegada. O Concello de Ribeira ten xa definidas as súas propostas para este período, no que un ano máis haberá campamentos de conciliación. O campamento vai a comezar xa o prazo de inscripción a partir do vindeiro lunes día 20, vai estar destinado a nenos e nenas nados desde 2014 ata 2020, escolarizados en Cueiro, e vai celebrar no grupo, no grupo escolar, vai, vai ter lugar o campamento de Nadal. Vai a salir a publicación da listaxe dos admitidos o 12 de decembro. Inscripcións que se poderán realizar na Casa da Xuventude de 9 a 2 da tarde e tamén de xeito telemático, da mesma forma que se poden anotar as persoas interesadas en participar nos obradoiros que se desenvolverán no municipio nas parroquias. Imos a ter diferentes obradoiros para diferentes grupos de idades, Imos a comezar cos obradoiros, bueno, o prazo de inscripción vai a comezar o xoves 23, tamén, como dixen antes, na Casa da Mocidade, vai a encargarse Mario Diso, son gratuitos para todo o mundo, e van a ser, vamos a comezar o 2 de decembro con obradoiros de agasallos de Nadal feitos con cerámica, como é xa tan cedo, porque precisamente as, as, rapazas que van a, levar a cabo o obradoiro pois pues logo procederán ao secado non e forneado deses, deses produtos. E contará con diferentes quendas que terán lugar pola maña e pola tarde, unha delas destinada tamén para nenos. Tamén na Casa da Xuventude desenvolverase o obradoiro de caixas de madeira que vai a ser de 16 anos en diante, adicado a ese tipo de, bueno, a persoas de 16 anos en diante, e vai a ter lugar o sábado 16 de decembro, tanto de, bueno, ao longo de toda a tarde, vale, dende as 5 da tarde ata as 8 e media tamén, en dúas quendas. E logo, con respecto ás parroquias, van estar acompañadas con obradoiros de arte floral e tamén obradoiros de decoración de botes e botellas de Nadal, non con temática un poquinho navideña. E, Si dicir que no Obradoiro de Arte Floral imos a engadir tamén aquí no Concello de Ribeira, na Casa da Mocidade, o lunes 11 de decembro e o lunes 18 de decembro. Que tamén se realizarán nas parroquias en lugares e horarios que se darán a coñecer conforme se cheguen as datas a través da web municipal e das redes sociais. Os obradoiros terán prazas limitadas, aínda que se desenvolverán varias quendas eh, aos horarios diferentes horas que se van a dar, o de cerámica ten un total de 30 persoas. Non Son tres quendas, 10 persoas por cada quenda, incluídos os nenos, claro. Despois, o obrador de decoración de caixas de madeira son dúas quendas, 10 persoas por cada quenda, polo tanto, 20 persoas. E logos de arte floral, ata 15 persoas. Eh, arte floral e, botes, e botellas de Nadal. Ata 15 persoas, sendo 10 en total, co cal temos como, bueno, cent, para 150 prazas, non, a final eh, as persoas, bueno, poden escoller instintamente, quero dicir, se alguén vai e quere facer máis dun obradoiro, ten a, a posibilidade, hai sitio, pois, bueno, tampouco, o sea, vai selle permitir. O Concello amplía así a oferta de obradoiros pensados para este Nadal.